sempre peinada, non me fío. No, eso non Mira, me Marcos, fío. Marcos non dixo nada hoxe. Non dixen nada, pero sí que vos quero dar as gracias a vos, aos compañeiros, a toda a xente do público, porque eu cheguei aquí a este programa, verdad, que nun dos peores momentos da miña vida, peor non podía ser, pero vos... Confía. Confiei con vos, pero, eso, foste dos meus compañeiros, pero eu marcho daqui contentísimo porque marcho con amigos, marcho con familia, e que sodes unha bendición. Moitísimas gracias, porque sodes... Algo Pereira. Marcos Pereira. Así que, gracias a vos tamén. Estamos a andar, ou non? Bueno, vamos pechar agora o quen anda aí. Non esperedes isto que sexa Abridor Fest, nin Eurovisión, nin nada. Vámoslo pechar sin xente, pero vámoslo pechar de verdade. Sí, con sentimiento. Con corazón. Estou de acordo. Vámoslo pechar de verdade. Sí. Moitos de vos terían algunha vez o sentimento de marchar dunha casa na que viviron e pasaron moitas cousas. E tens que ir pechando portas e apagando luces. Eso é o que nos toca hoxe a nós. Aquí vivimos moitas persoas. Os que estamos aquí neste estudo, que é un salón dunha casa, vivimos moitísima xente. Fixadevos os que estamos, pero nos faltan Rodrigo, Ima Morandeira, Rocío, Patri Santana, Marcial Mouzo, Yolanda, David Amor, Beatriz Manjón, Raquel Atanes, que está dentro de todos nós. Fomos moitos os que vivimos aquí. Pero como en toda casa, sempre recibes visitas, ben porque che fai falta. E neste estudo que temos, vinde comigo, neste estudo que temos recibimos milleiros de persoas, moitos expertos, moitísimos expertos, que nos axudaron en todo, no que nós entendimos que vos precisabades para resolver esas dudas. Expertos do fogar, sobre todo, expertos en saúde, porque entendemos que para mellorar as vosas vidas teñamos que mellorar a vosa saúde. Recibimos moitísimos veciños, como temos no público, xente que viu contar a súa historia, xente que viu contar pois como se enamorou, pois a persoa que perdía, que faltaba, as súas inquedanzas, xente que montaba negocios, xente que pechaba cousas, unha morea de cousas. E, sobre todo, o que recibimos aquí foron amigos e compañeiros. Joder. Esta é a xente que está en redacción e detrás de cámara. Moitísimas gracias. Amigos, artistas, actores, actrices, colaboradores, como decíamos antes, xente da casa. Fixadevos, contovos todo isto, porque aquí nos fixo falta moitísima xente. Ten unha explicación, e é porque isto non parou nunca durante 6 anos, todos os días, todos os veráns, incluso nas pandemias, nos festivos, algún libramos, poucos, e as fines de semana, yo lo paje tamén, ainda que tamén se fixeron fines de semana aquí. E contovos isto, porque se tivemos que estar todas as tardes aquí, tivemos o grandísimo placer de estar, foi porque vos nos escollestes. Foi porque vos quixestes pasar 1776 tardes con nós. Ese é o noso agasallo, ese é o noso privilexio, ese é o noso orgullo. Hoxe non estamos tristes, hoxe estamos para festexar, hoxe estamos orgullosos. E hai que pechar isto do mellor xeito. Estamos moitos aquí. Ben sabe Dios que me falta moita xente que debera estaros aquí de todo o que pasou no quen anda aí. Por iso, creo que debemos despedir isto coa xente que máis lle debemos, que sodes vos, o público, que tanto nos acompañou dende a casa e dende logo dende o plató. Así que, por favor, vámonos xirar. Aquí está o público do quen anda aí. Vínderos, por favor, poñéderos aquí. Insistimos. É moi fácil fracasar nun programa de televisión. É moi difícil facer un programa de televisión que dure tanto. Entendemos que este é o noso fogar e é unha parte do voso e cada vez que nos dixestes e que nos decides que somos como da casa é o noso maior piropo, porque para iso nos pagan e para iso traballamos. Só hai unha palabra que pode resumir estes 6 anos e é grazas. Temos que facer xuntos porque bastante aguantei. Aquí pechamos a casa. Aquí pechamos a historia deste programa, que é unha historia que ten un milleiro de historias dentro e cada unha desas historias ten unha intrahistoria. Pero a familia sigue unida e vos sodes a nosa familia. Así que grazas, aquí remata esta aventura maravillosa que se chama Quen anda aí.